están nesta comisión. A verdade, primeiro, teria que dicir, non, que seguramente, despois do relatorio de preguntas que formulou o señor Jorquera, seguramente nun tribunal serían cualificadas como capciosas. Sin embargo, o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda cree que son profundamente atinadas. Mas, con todo, señor presidente, vostede sabe que nos consideramos que esta é unha comisión trampa, unha comisión que está viciada na súa orixe e, por tanto, os membros da Alternativa Galega de Esquerda, como non queremos profundar neste paripé que vostedes, o Partido Popular, convertiu esta comisión, obviamente vamos a estar aquí como observadores. Mais, aínda que como observadores, non podemos desaproveitar a oportunidade de termos diante a un dos persoeiros responsables da catástrofe financeira deste país. Señor Gayoso, moitas xentes hoxe deste país quererían decirlle algunhas cousas. Unha de elas é que, primeiro, gustaríalle que vostede viñera aquí para depurar responsabilidades, pero seguramente non no Parlamento de Galicia, senón diante dos tribunais do noso país. A moita xente deste país estafada polas preferentes, a moitas das persoas que ven como nos roubaron vostedes as nosas caixas, como fixeron suculentos negocios persoais coas nosas caixas, o que lle gustaría realmente é que vostedes hoxe estiveran esposados entrando no Parlamento de Galicia. Isto é o que di a xente normal do noso país. Queren responsabilidades xurídicas, queren que algún responsable das caixas efectivamente pague coas consecuencias do que teñen feito. Por eso nós non vamos a formar parte deste paripé. É unha burla o que vostede acaba de facer nesta comisión. Semella, despois da súa comparecencia, que isto aquí non pasou nada, que todo foi maravilloso, mesmo semella que vostede casi foi o artífice da Universidade de Vigo, mesmo da cultura do noso país, mesmo de fundar o noso país. Señor Gayoso, non nos tome o pelo. Nin aos galegos, nin as galegas. Alternativa Galega de Esquerda hoxe aquí representa a máis de 200.000 persoas cos seus votos, que o único que claman para vostede e para o señor Méndez cando compareza pola tarde é efectivamente a depuración xurídica. E a única depuración xurídica é diante dos tribunais, comparecer no banquillo, non efectivamente dun partido de fútbol, senón no banquillo dos tribunais do noso país. Daquelas sí se fará xustiza. Na mentras, por favor, pídolle que na segunda comparecencia non nos siga a tomar o pelo. Nada máis, señor presidente, e Alternativa Galega de Esquerda seguirá de observadora no que ten que ver con as comparecencias presentes e as vindeiras. Gracias, señora Díaz.